Señor secretario, retomamos logo o punto 11 e damos continuidade á moción, a seguinte das mocións que existe por o debate do BNG para a mellora da seguranza viaria na Rúa Divina Pastora e Lamas de Abade no Castiñeiriño. Goretti. Ben, pois esta moción trata de solucionar un problema fundamentalmente de seguranza viaria, mas tamén paisaxístico e estético pois iso no cruce entre a Rúa Divina Pastora e na Lamas de Abade, no Castiñeiriño, onde hai pois justamente unha casa, unha vivenda abandonada, a verdade unha vivenda que está xa tamén dentro nun estado tal e como se pode ver nas fotografías deplorável, chea de lixo, de vegetación, onde pois pode haber un incendio en calquera momento. A verdade que é un lugar que, aparte de que precisa desa limpeza necesaria, todo o que é a vivenda obstaculiza moitísimo o paso de autobuses, que non teñen visibilidade, unha rúa de dobre sentido, e iso, ademais, nunha zona onde hai un importante número de centros educativos diferentes. Está aí tanto pois o instituto, a escola infantil, Raiola, o centro As Panaes, a verdade que a escola de hostelería, hai unha concentración moi importante de alumnado, de profesorado, de pais e nais, de comunidade educativa en xeral. Así que nós, atendendo que é, ademais, unha reclamación histórica da veciñanza da zona, entendemos que o lóxico era intentar derrubar esa vivenda e gañar así en visibilidade, en seguranza, en posibilidade de que aí os autobuses entren perfectamente, ademais de poder facer tamén beirar rúas en toda a prolongación da Rúa Divina Pastora até o campo de fútbol. É certo que hai beira rúa do outro lado, mas nós pensamos que se necesitarían dos outros dous. A parte diso, xa que fomos a visitar ali a zona e ver exactamente a maneira en que se encontraba, no momento en que nós fomos tamén estaba todos os arredores do CEIB Lamas de Abade, a verdade que cheos de silvas, nun estado dunha vegetación que parecía aquilo máis a selva que un centro educativo. Entón, nós o que solicitamos aquí é, por un lado, unha cousa que é inmediata e rápida, que se limpe toda a zona de lixo e de silveiras en todo, tanto no instituto como ademais nesa vivenda, e logo xa un pouquiño máis a medio prazo, pero comezar a realizar todas as xestións para poder ao final ou en chegar a un acordo, expropiar esa vivenda, ao final poder derrubala e reurbanizar a zona, que se faga un proxecto para que ali poida haber unha mellora, porque hai, xa digo, moitos centros educativos, é unha zona especialmente sensível, con moitísimas persoas que viven nos arredores, e a verdade pensamos que, xa digo, non só a nivel de seguranza, senón mesmo de humanización e de paisaxe, a zona pode mellorar de maneira sustancial. Así que pedimos, por eso son dous tipos de acordos, un máis inmediato, o da limpeza en todos os lugares, e outro máis de medio prazo, un proxecto para finalmente poder proceder ali ao derrubo desta vivenda desocupada. Moitas gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois é certo que o Grupo Municipal Socialista coñece a ubicación, coñece a zoa, coñece os problemas nos que se atopa a zoa, coñece a ubicación tamén desta edificación, o estado do mesmo, o estado do manteamento e o problema, digamos, da maleza, das silvas e demais, pero que tamén temos que engadir que esta vivenda está dentro da ordenación, que pertence á ordenanza 5 do Chan Urbán, e que está alineada no Pixón. Esa é unha realidade. Nós entendemos a proposta e nos entenderíamos que se falara, obviamente, de instar un mantemento parcelario do Concello, mesmo que se fixera un estudo de tráficos, precisamente pola proximidade dos centros docentes, se estudera a posibilidade de un proxecto de urbanización e de humanización. Con respecto á vivenda, plantexar unha posible declaración de ruína e, dende logo, exixir ao propietario o cumprimento dos seus deberes de conservación e de ornato. O que non acabamos de ver é que todos estes problemas que acabo de comentar con diferentes abordaxes se resolvan ca expropiación do edificio. Non acabamos de entender que se sexa a única opción para resolver a situación que existe así. Por lo tanto, esperamos a segunda quenda, a ver se nos explican por que, en vez de facer eses plantexamentos múltiples de abordaxes do problema, todo pasaría pola expropiación do edificio. Moitas gracias. Agustín. Sí, moitas grazas, boas noites xa. A zona de Lamas de Abade da Divina Pastora está a sofrer
como suliña e reflicte a moción do BNG, un progresivo deterioro como consecuencia da falta de atención aos problemas derivados dun elevado tránsito de persoas que a diario deben acceder aos moitos e importantes centros de ensino e tamén asistenciais que ali se atopan. A ausencia ou deterioro de beirarrúas e a falta de limpeza son problemas comuns, por desgraza, en moitas zonas da cidade, aínda que aquí, polo numerosa presenza de persoas, en especial nenos e nenas, adquire unha maior gravidade. A situación da vivenda que se menciona xa foi obxecto de denuncias e advertencias por causa do seu abandono, que mesmo ten propiciado unha ocupación ilegal e un incendio que levou ao Concello a reclamar que se tapeara o seu acceso. Concordamos en que se fai preciso unha actuación para a millora viaria, peonil e ambiental, vense a través dun acordo ou, no peor dos casos, mediante un proceso expropiatorio. E creo que, nese sentido, a moción deixa aberta a vía. Con iso, a zona gañaría moito, como gañaría tamén se o goberno tivera actuado na zona inmediata que hoxe ocupa o viveiro municipal. Unha zona de gran valor ambiental, histórico e artístico, sobre a que trouxemos a este pleno hai casi 2 anos, en maio de 2017, unha iniciativa sin que nada se fixera. A finca municipal de Lamas de Abade sigue a manterse como unha gran descoñecida e a capela da Divina Pastora, o Pazo, o Hórreo, o Pombal e as construcións auxiliares que bordean a rúa siguen esperando que o Concello faga algo pola súa conta ou que procure a colaboración da Xunta ou da Deputación, tal e como todos os grupos acordamos daquela. Nesta ocasión, imos dar o noso apoio á iniciativa do BNG, aínda sabendo que, tanto polo tempo que queda de mandato e tamén pola falta de vontade que ten demostrado este goberno para asumir os acordos plenarios, de pouco ou nada valerá. Moitas grazas. Rafa. Boa tarde de novo, compañeiros e compañeiras de corporación. Vamos adiante que imos a votar a favor, coincidindo coa práctica totalidade do que aí ven inscrito, incluído co desenlace, xa que creo que cando di que se adopten todas as medidas necesarias para solventar eso, creemos que queda suficientemente aberto como para que se faga. Ao final, os propios grupos pois prácticamente contestaron a propia moción, non? Efectivamente, pois a zona vai a precisar dunha modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que é un trámite complexo, que se puido haber feito, puidose haber iniciado pois no anterior mandato, ou no anterior, porque en realidad o problema ali non é de agora, é un problema existente, xa que todos esos centros levan existindo ali. Eu xa iba a xogar ao fútbol ali de pequeno, está exactamente igual que está agora. Cando as cousas tan obvias non siguen estando igual, xa o teño repetido moitas veces, é porque ten un problema severo. Xa mantivemos 2 xuntanzas con varios axentes da zona. Ademais, pois non todos os axentes teñen os mesmos intereses, porque, bueno, non pois hai diferentes actores ali pois afectados. O que é unha obviedade é que sí que necesitamos facer pois sí que se necesita de maneira urxente pois adoptar unha solución para ese ámbito, pois porque creo que acumula, polo que os datos que teñen, pois hai prácticamente uns 1000 alumnos entre todos os centros ou incluso máis, entre todos os centros que ali se acumulan. Polo tanto, creo que ese proxecto de reurbanización coa fórmula que se poida adoptar, xa non vou a máis alá, pois creo que é imprescindible seguir. Xa se fixeron ou xa se avanzaron nos primeiros pasos, pase o que pase en maio, que aquí siga, pois que continúe con ese traballo previo que xa fixemos. O que sí que vamos a dar conta, ou vamos a intentar dar conta de maneira inmediata, pois é o que ten que ver con limpezas e acondicionamentos das zonas. Pois moitas delas pois xa teñen expedientes abertos, se notificaron, moitas veñen pois de propiedade privada, bueno, pois tanto sexa de titularidade municipal ou vía subsidiaria. O que sí que intentaremos é darlle unha mellor, pois alo menos solventar os problemas incluso de salubridade que se poidan xenerar. Mais a complexidade do que ali hai que facer é tan severa pois que leva esperando toda a vida.
Algo que añadir, Goretti? Sí, agradezo o apoio dos grupos do PP de Compostela Aberta. É certo que é un problema que ven de vello, é certo que se podía ter solucionado antes. A respecto do que comentaba Paco, quizás se faltan dúas comas ao texto, non? O certo é que a moción deixa o aberto procederá a realizar as xestións necesarias para chegar ao acordo co fin de realizar unha mellora de seguranza viaria, de humanización e de paisaxe, ou expropiar de ser necesarios a vivenda e proceder ao seu derrubo. Entendemos que era calquera das dúas opcións. Nós, ao final, atrevémonos tamén a poñer o da expropiación e o derrubo, porque pensamos non que nestes momentos esa casa é propiedade dun banco, non é dun ninguén particular, e que, vamos, que se podería, nós creemos que nestes momentos, tal e como está, o mellor esa é a mellor solución ou a solución posible, pero se hai outra, pois, por suposto, non nos negamos a ela. É o lóxico, o que si é evidente que aí que se precisa unha actuación, e esa actuación hai que levála a cabo. Agradecemos tamén que se faga a limpeza, pois eso, de maneira rápida, non? Entendemos que iso sí que é necesario e urxente. Algo que engadir, Paco? Algo que engadir, Agustín? Rafa, entendo que non. Aprobada por unanimidade, señor secretario. Moi ben, unanimidade. A seguinte moción sería do Partido Popular para o incremento de axentes de Policía Local e Nacionais en Santiago de Compostela. Claudio. Buenas tardes a todos. El Cuerpo Nacional de Policía es una pieza clave en nuestro Estado de Derecho, prestando un servicio público que proporciona seguridad y contribuyendo al bienestar y a la calidad de la vida de las personas. Resulta prioritario prestarle una atención especial para garantizar su presencia, así como su mayor inmediatez de actuación y la eficacia en el desenvolvimiento de sus funciones. Según los datos de la Dirección General de la Policía, dependiente del Ministerio de Interior, el Cuerpo Nacional de Policía atiende directamente en Galicia a una población de 1,1 millón de habitantes, lo que representa alrededor del 43% de la población gallega. Pero el despliegue territorial de comisarías y dependencias policiales en la actualidad no va acompañado de la dotación de efectivos que serían necesarios para una correcta prestación de estos servicios. Las carencias de personal afectan a las 6 sedes que a nivel autonómico tiene la unidad adscrita de la Xunta de Galicia y también a todas las comisarías gallegas dependientes de la Jefatura Superior de Policía de Galicia, que han visto cómo sus necesidades fueron aumentando en la última década, fundamentalmente por el incremento de sus funciones, delitos telemáticos, violencia de género, la reducción de plazas convocadas y la falta de reposición de efectivos. Un incremento del número de efectivos redundaría no solo en una mayor prevención de la comisión de actos delictivos, sino que también conllevaría que mejorase la ratio de agentes dedicados, por ejemplo, a garantizar protección a aquellas víctimas de violencia de género. Según fuentes sindicales, Galicia pierde al año un centenar de policías y en la actualidad cuenta con 2.593 agentes de la Policía Nacional de los 3.249 que le corresponderían por catálogo, lo que representa un déficit de 666 plazas o lo que es lo mismo un déficit de un 20,2% aproximadamente. Una situación análoga se da en la unidad adscrita a la Xunta de Galicia, que apenas dispone de 400 agentes de los 500 previstos en el catálogo, lo que se traduce en una reducción aproximada de otro 20%. Esta pérdida de efectivos tiene especial incidencia en la ciudad de Santiago, donde la Policía Nacional, según datos sindicales, debería contar con 278 agentes y tiene apenas 216, lo que supone una reducción del 22%. Algo semejante acontece con la policía local, que además de las funciones de colaboración con el resto de cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, tiene como propias, entre otras, las relacionadas con el tráfico y la vigilancia en el ámbito municipal. En este caso, según la ratio fijada por la normativa, que sería de 173 agentes locales, en la actualidad, a 1 de enero del 2019, la plantilla está compuesta por 136 policías, lo que supone una reducción bastante importante en su número. Este problema ha ido en aumento tanto por la tasa de reposición como quizás por una falta de previsión de este Gobierno, ya que desde el año 2015, en el que la tasa de reposición pasó a poder cubrir el 100% de las plazas que se jubilaran, no han entrado, según datos sindicales, ninguno efectivo en este cuerpo en todos estos años. De las plazas que se sacaron en las ofertas de empleo público de 2015, 16 y 17, a 20 de febrero del 19 no habían entrado a trabajar todavía ninguna de ellas. Esta carencia de efectivos afecta a la seguridad pública de una ciudad con sus necesidades propias en la condición de capital de Galicia y de centro turístico de primer orden, sobre todo ante la celebración del Año Santo Xacobeo de 2021 que se avecina.
A la vista de esta situación, que es crucial para Santiago de Compostela en la actualidad y de cara al futuro, pero que en mayor o menor medida afecta a todas las comisarías que dependen de la Jefatura Superior de Policía de Galicia y a la propia unidad de policía adscrita a la Comunidad Autónoma, el Grupo Municipal Popular le propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. 1. Que el Concello impulse os mecanismos necesarios para prover a maior brevidade as prazas vacantes existentes no corpo da Policía Local por xubilacións e que, de forma simultánea, proceda a demandar do Ministerio competente en materia de política territorial e función pública a posibilidade de acadar o número de asentes necesario, cando menos os 173 que normativamente lle corresponderían, para afrontar con garantías os niveis de seguridade que demanda unha cita de tanta trascendencia como o Ano Santo Xacobeo de 2021. 2. Instar o Ministerio do Interior do Goberno de España a que nas próximas convocatorias de novas prazas e de concurso de méritos se contemple a cobertura dun número suficiente de prazas vacantes de axentes de Policía Nacional nunca inferior a 250 para atender as graves carencias de persoal que sofre a Comunidade Autónoma de Galicia, en especial a súa capital, Santiago de Compostela. Vai rematando, Claudio. Xa estou acabando. Non, pero, sí. Que supónse que correcto de afrontar o Ano Santo Xacobeo 2021 coa gran afluencia de personas e coas demandas de seguridade que un evento desta naturaleza implica ao longo de todo un ano. E instar ao Ministerio Interior do Goberno de España a convocar con urxencia un concurso específico de méritos para dotar cun mínimo de 75 novos efectivos a unidade do Corpo Nacional de Policía escrita a Comunidade Autónoma de Galicia, de xeito que se lle permita seguir desempeñando con garantías as súas tarefas. Dar traslado deste acordo ao Goberno da Nación e a Xunta de Galicia. Nada máis. Rubén. Moitas grazas, señor alcalde. A nos gustaríanos, se fose posible, que a marxe do debate, que a votación puidera ser por puntos, se é posible, se non, pois non pasa nada, non? É certo, como comentaba agora o compañeiro Montiel, que a actual dotación de efectivos non cumpre cos ratios establecidos e que tampouco é desesável desde unha perspectiva da correcta prestación dos servicios que teñen encomendados, non? Especialmente pois, no tocante a ámbitos tan sensíveis e tan importantes como a protección de mulleres vítimas de violencia de xénero, non? Pero o certo é que ese déficit de prazas, que está en torno ao 20%, algo máis no caso do ámbito local, pois nos entendemos que non son imputáveis desde logo pois precisamente os últimos meses, non? Sino que é o froito pois dun modelo de xestión determinado pois tamén de moitos anos, non? E que ten moito que haber pois con decisións que se teñen tomado no seu día en todo o que ten que ver co ámbito dos servicios públicos, desde a tasa de reposición de efectivos a recortes varios na prestación de servicios básicos para o conxunto da cidadanía. Por lo tanto, entendemos pois, que a paternidade e maternidade deste resultado pois, non é precisamente do último tempo, sino de período moito máis amplo, non? Paco. Gracias, señor alcalde. Pois esta moción que hoxe presenta o Partido Popular, a verdade é que reitera a que no seu momento presentou o Partido Socialista en decembro de 2016 en referencia aos efectivos da Policía Nacional, ou o que se presentou tamén polo Partido Socialista e se debatiu no pleno de maio de 2018 no que fai referencia aos efectivos da Policía Municipal. É certo, con respecto á Policía Nacional, que temos 10 puntos por enriba no déficit do persoal do que o déficit medio en Galicia. É certo tamén a situación dos efectivos da Policía Municipal, que cas obligacións anticipadas poderían quedar en solamente 120 axentes. Nos o defendimos naquel entón con independencia de quen gobernaba nunha administración ou noutra, nos imos seguir defendendo. Concretamente, o que fai referencia á Policía Municipal, pois o certo que somos a segunda das 7 cidades importantes de Galicia, a segunda cun porcentaxe máis alto de vacantes da Policía Local,
Incumprimos claramente os ratios da Federación Española de Municipios e de Provincias, que sería un policía local por 667 habitantes. Incumprimos tamén o ratio da Directiva Europea, que sería aproximadamente un policía por cada 556 habitantes. Incumprimos o ratio do decreto 248/2008 de Presidencia, que tería que ser tamén ese policía por cada 556 habitantes. Por lo tanto, nos entendemos que é unha necesidade. Tamén hai que decir que eu comparto o que dixo hai un momento o representante do Bloque Nacionalista Galego nesta moción, é que se tomaron no seu momento tamén decisións que non facilitan agora a resolución do problema. É dicir, cando se tomou unha decisión en base a unha austeridade de eliminar prazas que había na relación de postos de traballo, dicindo que iso era así porque non podía haber prazas na RPT que non estiveran na plantilla orzamentaria, existen sentenzas do Tribunal Supremo que dio o contrario. E alguna delas, por exemplo, teño do 2014, é dicir, despois da Lei de Estabilidade Orzamentaria e despois da restricción de prazas de Montoro, non? Polo tanto, todo iso é un cúmulo que vai dificultando claramente a solución a este problema. Nos entendemos que si existe solución legal para este problema. Hai tempo que a solicitamos e que seguimos insistindo. Dende logo, o noso voto vai ser favorable, como obviamente foi no 16, cando plantexamos a moción, e cando foi en maio do 18, cando tamén a plantexamos. O noso voto vai ser exactamente o mesmo que naquel entón voto a favor desta moción. Gracias, Paco. San. Vou a ser moi breve porque, como ben dixo o voceiro do Partido Socialista, xa o debatimos varias veces aquí. Por encadrar un pouco o debate, sinalar que no caso da Policía Local entre 2007 e 2015 perdéronse 36 plazas de policías. Compostela Aberta non estaba entre o 2007 e o 2015. Así que, pois, eso como base fundamental da situación da Policía Local. Ben, que fixo o goberno neste sentido? En primeiro lugar, sacamos as primeiras oposicións desde o ano 2006 a 8 plazas de policía, 5 plazas de oficial e 3 plazas de inspector, que están ahora mismo algunhas xa rematadas e outros en proceso de desenvolvemento. Mantivemos, como xa informamos aquí no pleno, xuntanzas coa Dirección Xeral de Función Pública, e tamén presentamos unha disposición adicional nos orzamentos do Estado que ao final non saíron adiante, na que se indicaba que, con motivo da celebración do Ano Santo, se autorizaba unha oferta extraordinaria de 41 plazas á Policía Local de Santiago, adicionais ás que lle correspondían, conforme as reglas do artículo 19 da oferta de emprego público. E a maiores, pois, ora con este cambio legislativo de a posibilidade de xubilarse aos 60 anos, pois nos crea tamén unha disfunción importante, que creo, falo de memoria, que son 19 policías que collen a xubilación ao longo de 2019 e 2020. Temos xa tramitada, preparada a documentación para ampliar a oferta de emprego, para cubrir esa xubilación. Xa se falou ca Xunta Galicia a través da Academia Xeral de Seguridade para que mantivera, para informarse que vamos a facer esa modificación, e creo que nos vindeiros días en algún momento haberá unha mesa de negociación para efectivizale. Nese sentido, entendemos que estamos facendo todo o que nos permite a lei actual a este respecto. Con respecto á Policía Nacional, pois, dada a boa colaboración que temos con eles, somos conscientes que tamén ten un problema importante de persoal que tamén repercute na cidade, sen dúbida. Polo tanto, pois, votaremos a favor da moción. Claudio. Dado que se trata de un problema integral de seguridad, entiendo que debe de votarse conjuntamente y no por puntos, en mi opinión. Y segundo, recordarle al compañero Sanduro de que el 28 de febrero, la semana que viene, jueves, finaliza el plazo que la Academia Galega de Seguridad da para que se le informe según el convenio de las plazas a las que queremos tener acceso este año. Algo que engadir, Rubén? Algo que engadir, Paco? Xan, algo que engadir? Pasamos a votar. Votos a favor desta moción para incremento de axentes, policías locais e Nacional Santiago de Compostela. Votos a favor? Sí, PSOE. Non sei, os votos a favor es que levantan as mans baixas. Compostela Aberta, BNG, PSOE.
Abstención BNG. Hai que ir ao sistema de pulsar botón. Estaría ben. Eu entendo que levantar a man e terle un rato que é un rollo. A seguinte moción é unha moción do Partido Popular para o apoio a unha iniciativa legislativa para combater a ocupación ilegal de vivendas. Sí. Agustín. Bueno, boas noites unha vez máis. Cando presentamos esta iniciativa, a verdade é que non tiñamos noticias ao respecto da decisión do presidente do Goberno de España de convocar as eleccións e, polo tanto, dar por finiquitada a legislatura na que estábamos nestes momentos, non? Esta circunstancia, como saben, fixo que retiráramos dúas iniciativas que tiñamos presentado para esta sesión plenaria e tamén fixo que nos cuestionáramos a conveniencia de manter esta moción. Finalmente, consideramos que deberíamos manter a moción por entender que, mentre as outras iniciativas tiñan a súa concreción no orzamento do Estado que foi rexeitado no Congreso dos Deputados, esta proposta ten un carácter xeral de posicionamento que afecta a un problema concreto e latente na nosa sociedade que deberá ser abordado por calquera forza política que obteña representación no Parlamento Nacional e, polo tanto, é interesante saber o posicionamento de todos os grupos aquí presentes. Tal e como poñemos de manifesto no texto da nosa iniciativa, a crecente e alarmante situación de indefensión que se está a xerar pola ocupación ilegal de vivendas e a necesidade de garantir o dereito á propiedade, á seguridade das persoas e bens e á convivencia social precisa da adopción dunha iniciativa legislativa a nivel estatal. Unha nova normativa que permita, entre outras medidas, o desaloxo por parte da policía da vivenda ocupada ilegalmente nun prazo de horas, sin necesidade de esperar semanas ou meses, como ata o de agora, e un reforzo do delito de usurpación que disuada estes ataques contra a propiedade. Fronte á pasividade e ata a permisividade que se manifesta en algúns ámbitos, a aprobación dunha iniciativa nesta dirección podería e evitaría situacións como a que se teñen registrado, por exemplo, na nosa propia cidade en distintas vivendas das que todos temos referencia: Roláns, barrio de Pontepedriña, Belvís, barrio do Carme, San Lourenzo, ou máis recentemente a reocupación dun edificio histórico na rúa da Argalia de Arriba. É certo que nos últimos anos se teñen acurtado sustancialmente os prazos judiciais para o desaloxo de vivendas, pero o problema da ocupación sigue a xerar alarma na sociedade. Ademais, o fenómeno garda relación, sin dúbida, coa instauración de mafias da ocupación e coa utilización de moitos destes inmobles para actividades delituosas. Na nosa opinión, faise preciso unha iniciativa que aborde de forma clara a ocupación ilegal e que impida que os ocupas se intenten amparar en regañas legais ou en dereitos que lles asisten ao cidadán que actúa legalmente para cometer este atentado contra a propiedade privada. Con este fin, debería permitirse que as autoridades públicas e os seus asentes interveñan dentro do espazo ocupado para proceder ao desaloxo, de forma que a autoridade pública podería desaloxar as vivendas ocupadas ilegalmente nun prazo de horas. Así mesmo, deberían reforzarse as penas asociadas aos delitos de usurpación, co endurecemento das condenas e coa axilización do proceso penal para xulgar este tipo de delincuencia. Tamén sería conveniente a ampliación da reforma dos procesos civís aprobada en xuño de 2018 para que as persoas xurídicas propietarias de vivendas poidan exercer o seu dereito coa mesma axilidade que as persoas físicas á hora de recuperar a posesión das súas casas. A normativa debería facultar tamén as comunidades de propietarios cando os ocupantes ilegais realicen actividades prohibidas ou molestas para garantir a correcta convivencia veciñal. É importante sinalar que a iniciativa que propoñemos non suporía a regulación dos desahuciamentos hipotecarios nin os de arrendamento, nin tería como objetivo regular os coñecidos como precarios, aqueles que continúan vivindo no piso coa aceptación do propietario a pesar de ter rematado o contrato. Porque o que se trata con esta iniciativa é loitar contra a delincuencia e a ocupación ilegal. Por iso a normativa debería recoller de forma clara que as súas determinacións non interfiren coas normas que se teñen aprobado con anterioridade para a salvagarda das persoas en situacións de emerxencia social ou especial vulnerabilidade habitacional que manteñen garantida a súa protección. En definitiva, consideramos que é unha normativa que atenderá as cuestións citadas e que tería unha evidente ventaxa social en relación co respecto á propiedade privada e por iso plantexamos o texto de acordo que non vou a repetir por unha cuestión de eficacia. Moitas gracias.
Sí, moitas gracias, señor alcalde. É certo, como acaba de comentar o portavoz do Partido Popular, que a moción do Grupo Popular non fai referencia ao que serían os desafiuzamentos por impagamento, non? E iso é así. Hoxe, por certo, en Santiago tivemos que vivir un novo acto de repulsa, de condena e de presión para intentar evitar un novo desafiuzamento dese tipo a unha señora de 70 anos, viúva, xubilada, e que a súa hipoteca agora mesmo está en mans dun fondo buitre de Blackstone, e creemos que eso debe seguir sendo unha prioridade das administracións públicas e do conxunto da sociedade. É certo que non se fai referencia a esa, pero non é menos certo que, desde o noso punto de vista, na moción do Partido Popular se misturan cousas baixo epígrafe de ocupación que son actuacións, desde o noso punto de vista, moi diferentes e que se deberían abordar e tratar tamén de xeito diferenciado. Non é o mismo quen ocupa unha vivenda porque materialmente non ten outra posibilidade de acceder a un teito, máximo se ten menores a cargo ou persoas dependentes. Non é o mismo os casos de mafias organizadas, que en moitos casos non ocupan vivendas polo feito de ter unha residencia, sino que ocupan vivendas fundamentalmente polo cobro do rescate desa ocupación, e non é o mismo que aquelas persoas que fan ocupacións como un elemento de protesta e de concienciación social sobre problemáticas como a especulación urbanística ou a reivindicación lexítima de modelos de autoxestión diferentes os que normalmente están establecidos desde as administracións públicas ou desde o ámbito privado. Por lo tanto, nós creemos que son realidades moi diferentes, que se deben abordar tamén de xeitos diferentes, pero en ningún dos tres casos creemos que a solución a eses problemas pasa por un endurecemento do Código Penal como se propón na moción do Partido Popular. Gracias, señor alcalde, con permiso. Bueno, a moción que plantexa o Partido Popular obviamente o que plantexa é unha problemática na que se mixturan e confrontan diferentes dereitos constitucionais, partindo do artigo 24 da tutela xudicial efectiva, porque o que temos que ter claro é que a única ocupación ilegal dunha vivenda é aquela que así está declarada por un xuiz, por un tribunal. Isto é así. O segundo é o artigo 33, que recolle a defensa do dereito á propiedade privada, e o artigo 47, que recolle o dereito a unha vivenda digna de todos os españois. Digo isto porque, claro, cando se probou a legislación non actual, sino na que hai uns meses que se reformou, foi aprobada no seu momento, a maior parte das ocupacións ilegais proviñan dunha previa autorización do titular do ben para esa ocupación. É dicir, xente que ocupaba un piso por un alquile, por un aluguer, e que pasado un tempo non podía pagar ese aluguer. É dicir, esa era a maioría. O certo é que as ocupacións teñen mudado porque ten mudado tamén a visión da sociedade e os usos da sociedade. Claro, non sería moito problema se se poidera aplicar o artigo 3.1 do Código Civil, é dicir, que os tribunais interpretaran as normas atendendo á realidade social do tempo. Pero para iso, e para que a xusticia sexa áxil, o que é necesario dotar de recursos a Administración de Xustiza, cousa que todos os gobernos que pasaron por Madrid non o fixeron dabondo, todos eles. Esta é unha realidade. Todos eles non o fixeron dabondo. Polo tanto, esa é unha necesidade. Podemos ir mudando as leis, podemos ir mudando os regulamentos, a diferente normativa, pero se non temos os recursos para poder aplicar de maneira áxil a esas normativas, pois continuaremos a emprender ese problema. O digo porque, claro, algunhas das cuestións que teñen plantexado non deixa de sorprender que isto sexa despois da entrada en vigor da Lei 5/2018, coñecida nos medios de comunicación no seu momento como do desahucio exprés, con toda unha serie de cuestións. Por certo, que votaron, neste caso, o Partido Popular,
vanme permitir a expresión, do ganchete, porque era que non propoñía o PDeCAT, por lo tanto, votaron conxuntamente cos independentistas cataláns. Estas cousas tamén hai que deixalas en riba da mesa. Ben, nos non temos claro porque entendemos que a cuestión última é precisamente a defensa do dereito da vivenda. Nos entendemos que ese dereito a unha vivenda forma parte tamén da problemática da ocupación. É dicir, hai moitas persoas incluso que teñen unha segunda vivenda, esa segunda vivenda a poden disfrutar ou ben a poden alugar. Estou pensando nun pensionista, por exemplo, que o que fai precisamente co aluguer desa segunda vivenda que ten é para compensar a súa pensión, pois atópase no momento da ocupación, atópase que non pode disfrutar dese dereito a vivenda. Claro, o gran problema do que se acordou para esa Lei 5/2018 e o gran problema do que están plantexando é que non se recolle a posibilidade a execución de que se lle dea unha solución habitacional a aquelas persoas que necesitan esa vivenda, vale? Diferenciando obviamente das mafias, diferenciando simplemente das manifestacións propias, neste caso, do que poderíamos chamar o movimento Ocupa. Claro, simplemente que se poda facer o desaloxo e comunicarlle aos servicios sociais para ver se eles entenden que hai que facer algo nese sentido, nos entendemos que non é dabondo, foi o motivo polo que o grupo parlamentario do Congreso dos Deputados non votou a favor desa reforma exprés, dese desahucio exprés da Lei 5/2018. Marta. Ben, boa tarde a todos e todas. Está claro que esta moción que trouxe aquí o Partido Popular é unha moción tipo, pois segundo un pouco as informacións que están na prensa, pois xa foi registrada tamén noutros concellos e mesmo noutras administracións. Enmárcase nunha moción tamén de campaña electoral, un pouco na pelexa do Partido Popular con Ciudadanos e con Vox por, bueno, por competir polo seu nicho electoral, pero claramente nós entendemos que esta moción non ten obxeto na realidade social de Compostela, por moito que lle quixeran facer unha pequena adaptación. Por outro lado, pero isto sí que o sinalou o señor Hernández, creo que non ten sentido hoxe instar as Cortes cando están disoltas pola convocatoria electoral, pero nós tampouco vamos a eludir o debate ideolóxico de fondo. O certo é que o Partido Popular ten unha certa fixación co tema dos ocupas, xa o tivo no ano 2011, xa o tivo no ano 2014, porque co termo ocupas o Partido Popular normalmente fai un uso expansivo do termo para convertilo nun insulto, para convertilo nunha provocación ata o punto de chamar en numerosas ocasións a gobernos lexítimos, gobernos ocupas, nunha actitude certamente, como ben saben, clasista e elitista. Ademais, no texto, casi ao final de todo, da exposición de motivos, tamén unha corrección de estilo, se fala de unha ocupa ilegal. Como non hai persoas ilegais, tampouco hai ocupas ilegais. Se se quere predicar da ocupación como ilegal, falamos da ocupación, non da persoa. O Partido Popular na súa exposición de motivos parece ignorar ou descoñecer que hai múltiples dimensións que teñen que ver coa ocupación e as causas da ocupación poderían remitirnos alo menos a 4 eixos. Un deles se sinalou aquí, a ocupación como unha estrategia e alternativa a necesidades de vivenda de moitas persoas en situación de vulnerabilidade ou de familias. A ocupación como un emprendemento cun obxectivo social para crear espazos culturais ou sociais liberados. A ocupación con unha natureza conservacionista vinculada pois á preservación de paisaxe rural ou urbana e, por último, máis unha ocupación de carácter político. Polo tanto, e como aquí se insistiu por outros grupos, se mistura a ocupación como movimento ideolóxico, con problemas de convivencia, con problemas económicos de persoas vulnerables para topar vivenda, con cuestións especulativas do mercado, coa situación de abandono de edificios,
coa problemática do senfogarismo, facendo deso un totum revolutum e plantexando, claro está, solucións simplistas, moi apegadas á marca da Casa do Partido Popular, primeiro, e por riba de todo, a defensa da propiedade privada e dos propietarios. E logo, bueno, pois xa se atenderán problemas ben graves de outra índole ben social. Se facía mención aquí como precisamente esta mañán ás 12 na Praza de Galicia había unha concentración para protestar por o seguinte desafuciamento, en este caso dunha veciña de Teo de 70 anos. Hai un discurso no Partido Popular impostado con este tema, sobre todo xa no primeiro párrafo, cando se fala de que hai unha alarmante, crecente situación de preocupación social. A ver, se consultamos o CIS e se consultamos o barómetro de decembro, as tres principais preocupacións da cidadanía española respecto á situación política son as seguintes. En primeiro lugar, o paro, en segundo lugar, a clase política e en terceiro lugar, a corrupción. E a Compostela, o grupo de goberno de Compostela Aberta non nos extrañan esas respostas, nos parecen que son entendibles. Eu creo que o Partido Popular, sen dúbida, en este caso tamén debería preguntarse pola súa responsabilidade nestas contestacións da cidadanía. Outros datos relevantes. A propia Fiscalía Xeral do Estado di que está a haber unha reducción moi significativa das denuncias por usurpación. En 2017 houve 278, e cito literalmente un párrafo dese informe. Pódese confirmar, tamén traduzco ao momento, confirmar un marcado retroceso, a disminución é de case un 20% nas incoacións e máis dun 7% nas calificacións. Para rematar esta primeira intervención, decir que, polo tanto, ante os relatos interesados hai que poñer en riba da mesa os datos e os feitos. Grazas. Agustín. Sí, moitas grazas, señor alcalde. A verdade é que a señora Lois deu voltas ao redor da nosa moción para non ir ao contido da mesma. E o contido da mesma din exactamente o que sería o texto do acordo. Demandar do Goberno da Nación, obviamente o Goberno da Nación está en funcións, e dos grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados o impulso dunha iniciativa legislativa contra a ocupación ilegal para a convivencia veciñal e a protección da seguridade das persoas e cousas nas comunidades de propietarios, sin menoscabo da salvagarda das persoas en situación de emerxencia social ou especial vulnerabilidade habitacional conforme ao disposto noutras normativas vixentes. Eso é o que di o texto. Se vostede non quere demandar aos grupos parlamentarios iso, pois é vostede moi libre de non demandar iso. Se nós temos todo o dereito do mundo en presentar unha moción que ten un carácter xeral, pero que está axustada á realidade de Santiago, temos tamén escoitado e debatido aquí mocións tamén tipo, como din vostede, que por non estar non estaban ni axustadas á realidade de Santiago. Bueno, nos creo que neso somos algo máis serios. Santiago, claro que hai ocupas. Claro que hai ocupas. E supoño, non sei, a quen pregunta o CIS, pero se o CIS pregunta, por exemplo, a un veciño de San Lourenzo que eu tive en ocasión de estar con él, que tiña ocupada a súa vivenda dende fai 10 anos, ese señor demandará dos políticos que busquen unha solución para esa lentitude da xustiza. E supoño que o propietario da vivenda dos Roláns, do Pontepedriña ou da Galia de Arriba querrán que a administración poida intervir, posto que a propiedade está claro que non é das persoas que a ocupan. E, por tanto, nós temos todo o dereito do mundo de plantexar esta moción e vostedes ten todo o dereito do mundo de posicionarse. Pero entre no concreto, non dea voltas para ir ao chascarrillo da Pokémon e do PP e da corrupción, porque, miren, eso xa cansa. Rubén, nada que engadir. Paco. Dos cuestións somente brevemente, non? A primeira, que nos dende logo non somos que nimos criticar que se presente unha moción tipo, é dicir, o Partido Popular traballa en rede como o Partido Socialista e como o resto dos grupos. Tamén é certo que se metían con nos cando presentaba as mocións tipo, pero nós non imos facer. Non, hai unha cuestión que é de evidencia, é dicir, se hai relativamente poucos meses se ten aprobado unha modificación neste caso de lei de enxuiciamento civil e resulta que agora se está plantexando unha nova reforma, quer dicir que probablemente o problema non está tanto normativamente. Insisto unha vez máis, o problema é que unha ocupación é ilegal cando así o declara un xuiz.
Se non temos os recursos na Administración de Xustiza para que iso poida ser, a partir de aí é onde temos a barreira. E, por outra banda, conceptualmente, insisto, nos entendemos que este é un problema do dereito á vivenda, do dereito á vivenda conxuntamente, e iso tamén, obviamente, ten que abordar o dereito da xente a poder conservar a súa vivenda. Por lo tanto, nos entendemos que hai unha diferencia de enfoque, concretamente, que a que plantexa neste caso o Partido Popular, máis nada. Marta. Bueno, moi brevemente, bueno, e nesta liña nós realmente defendemos o dereito das persoas propietarias a posuir casas, pero claramente defendemos o dereito das persoas a gozar dunha vivenda. E ambos dereitos están recollidos na Constitución. Parece que o Partido Popular lle interesa defender marcadamente un deles. Para nós a vivenda digna e accesible debe ser unha política prioritaria porque afecta a maioría da ciudadanía fronte a casos puntuais de usurpación de inmobles, porque o Partido Popular en este caso ten que poñer o foco neste problema e casi nunca pon o foco no outro problema. O Partido Popular cambiou a lei de alugueiro para reducir os contratos de 5 a 3 anos e isto tivo como resultado, como ben saben, o encarecemento da vivenda, tivo como resultado a especulación. O custe da vivenda disparouse a maior ritmo na última década e no último trimestre, casi un 6%. Máis cousas para ir pechando esta breve segunda intervención. Na moción do PP se conteñen unha serie de falsidades. A primeira é cando expresa que o Concello cando di que o Concello se dedica a aplaudir, non se dedica a aplaudir ningunha usurpación de propiedade. Pois tengo que dicirlle que ao contrario, que o Grupo de Goberno de Compostela Aberta adicámonos, como ninguén se adicou antes, como ninguén se estivo a ben denunciar a usurpación e o expolio da propiedade de 2 estatuas mercadas polo Concello legitimamente e que foron expoliadas pola familia Franco. En fin, cada un ponse do lado do que quere estar. E para pechar, din que non é unha iniciativa contra as persoas que teñen dificultade co tema dos alugueres, pero na memoria da Fiscalía de 2015 aparece esta definición. Moitas das denuncias de usurpación diríxense contra numerosos pisos que foron acumulados por algunhas entidades financeiras, ben por quebra de promotora que financiaba ou por execucións hipotecarias, sen detectarse que respondan a actuacións grupais ou organizadas, senón que se trata de familias que desaloxan a vivenda por propia iniciativa tan pronto como se realiza o requerimento xudicial. Eu creo que non hai máis que decir, creo que no tema das usurpacións hai moita demagoxia ideolóxica por parte do Partido Popular. Grazas. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor desta moción para apoio a unha iniciativa legislativa para combater a ocupación ilegal da vivenda. Votos a favor. Grupo Popular. Votos en contra. BNG, PSOE e Compostela Aberta quedaría rexeitada. Pasaríamos á seguinte moción, que é unha moción do Partido Popular con motivo do 8 de marzo Internacional da Muller. María Antón. Grazas, alcalde, boa tarde e noite. Bueno, pois eu coido que esta moción non necesita ningunha explicación, ningunha justificación, porque realmente quedan 15 días para a celebración do 8 de marzo, unha data emblemática que simboliza a loita das mulleres para acadar o lugar que lle corresponde na sociedade na procura dunha igualdade efectiva. Desgraciadamente, sigue a ser necesario que os poderes públicos adopten medidas en diferentes ámbitos que permitan o desenvolvemento persoal e profesional das mulleres, dende máis absoluta liberdade. É certo que son múltiples os escenarios onde deben tomarse medidas, pero nós entendemos que hai 3 prioritarios os que reflectimos na nosa proposición. Por exemplo, o tema salarial, o chamado salario da liberdade que permitiu que moitas mulleres fosen quen de determinar a súa propia vida. E maila iso, hoxe existe unha fenda salarial de xénero que é necesario suprimir. Tamén parecenos imprescindible desenvolver medidas para impulsar a conciliación laboral e familiar, para que a vida en familia non sexa unha responsabilidade exclusivamente feminina, de tal xeito que case se converta nunha carga, e que non sexa un impedimento para a participación da muller no mundo laboral.
Finalmente, pero non menos importante, está a cuestión da violencia de xénero, unha lacra que está vivindo a nosa sociedade e que ten que ser erradicada, porque para o que hai que poñer todos os medios precisos sen cortapisas. Somos conscientes de que son tarefas nada fáciles, porque non só é cuestión do ámbito público, senón tamén se entra na esfera privada, porque hai un componente humano, educacional e mesmo de arraigados hábitos, pero iso non debe servirnos de excusa. Por eso entendemos vital a participación e colaboración entre todas as administracións públicas, traballando nunha mesma dirección, sumándose e insistindo en iniciativas que favorezcan a consecución destes fins. Eu estou seguro que esta iniciativa será apoiada por todos os grupos e así pido o seu apoio. Nada máis, grazas. Oreti. Sí, ben, a verdade é que sobre esta iniciativa sí que nos vai dar lugar para debater un pouco sobre algunhas cuestións, porque é certo que hai temas, hai cuestións en que concordamos, por suposto, pois todo o que ten que ver coa fenda salarial, todo o que ten que ver con problemas de conciliación, con facer programas específicos. Hai algunhas cuestións en que nós non estamos de acordo, xa o dixemos máis dunha vez, que o Pacto do Estado para nós non nos parece suficiente, que hai moitísimas cousas e máis acaba sendo discriminatorio para Galiza, e nós temos superado moitísimo, ademais, a legislación a nivel estatal e a nivel galego desde a etapa do bipartito, imos por diante, por tanto deberíamos ir noutra liña. De calquera maneira, nós o que observamos na proposta do Partido Popular é unha disfunción nos acordos entre o que se insta ao Goberno do Estado e o que se insta á Xunta. Non hai ningunha dúbida en que, supoño, aínda que nestes momentos están disoltas as Cortes, mas supoño que o que estaba aí recente, que estaba o Partido Socialista, e poñense unha serie de deberes que, claro, é certo que o Partido Socialista no tempo en que estivo non derrogou a reforma laboral, non derrogou a LOMCE, non derrogou a Lei Mordaza, cuestións pequenas que podía ter feito rapidamente, mas claro, de repente pídenselle unha serie de cuestións para aplicar no ano 2019, non? Pídenselle ao goberno, neste caso, pois ao próximo goberno, moi importantes, mentres que a Xunta, pois pídenselle fomentar, continuar a desenvolver, dar cumprimento a algunhas cousas. Nós, como BNG, tiñamos pensado facer unha emenda onde lle puxésemos algúns deberes máis á Xunta. Parecíanos que a Xunta tiña que facer algo máis. Entón, por exemplo, pois nós incluiríamos a supresión dos concertos educativos, dos centros que segregan por sexo, por exemplo, a incorporación ao marco legislativo e as medidas a desenvolver dos conceptos de feminicidio e de consentimento, o desenvolvimento dunha lei galega de trata, por poñer algún, e mesmo, pois, eu creo que é bastante necesario, pois, poñer tamén as medidas de protección dos dereitos reproductivos diante da ameaza de retrocesos, non, nesa materia, impulsadas, non, pola dereita en xeral. Podíamos poñerlle algunhas cuestións, pero despois, sabendo, non, que iba a haber a posibilidade de poder presentar pois unha declaración institucional que finalmente, como non foi posible chegar a ela, que se presentou en formato de emenda, non, a totalidade, claro, porque nos parecía que o que faltaba nesta celebración do 8 de marzo é o que o movemento feminista está pedindo. O movemento feminista, as asociacións das mulleres, o asociacionismo sindical está pedindo que este 8 de marzo sexa unha vez máis un día de saída á rúa para xustamente facer unha folga laboral e unha folga de coidados que dé a conta de que as mulleres dicimos basta xa nun contexto de involución clara, nun contexto en que pois parece que temos que continuar pelexando cada día por dereitos que levábamos moitísimo tempo conquistados. Nese sentido, claro, facer unha moción do 8 de marzo e non facer referencia á folga, pois só se pode explicar un pouco na negativa da Xunta de Galicia do Partido Popular que tivo xa o ano pasado diante desta folga, non, de intentar justamente que non se levase a cabo, de acusar e de intentar desvirtuar a folga. A nós parecenos que se algo ten cabida, non, neste caso de cara ao 8 de marzo é solidarizarse con o movimento feminista e justamente apoiar a folga de mulleres. E sobre todo, pois cando sabemos que o Partido Popular xa o fixo, non, cando menos, pois no Concello da Coruña, con algo que incluía exactamente o que se propoñía como declaración institucional e que tamén foi, entregado na Xunta de Portavoces. Propoñamos daquela uns acordos que a nós nos parecen moito máis lóxicos: apoiar activamente a folga feminista do 28 de marzo, pendurar no Pazo de Raxoi unha bandeira como acto simbólico de apoio á folga e de recoñecemento das reivindicacións, facilitar os medios disponibles desde os concellos para a realización e difusión de todos os eventos, manifestacións, reivindicacións e actos, e adoptar as medidas necesarias para garantir o dereito de folga por parte de todas as traballadoras municipais, non? Creo que iso era o que tiñamos que acordar hoxe, non?
Mila. Moitas grazas, señor alcalde, e boa noite a todas e a todos. Ben, a mala distribución do tempo de traballo estás a converter nun feito diferencial entre o noso país e o resto de Europa. Xornadas prolongadas de ata 7 hasta 8 ou máis tarde, coa peculiaridade da xornada partida. As mulleres somos as que adicamos entre 4 e 5 horas diarias a tarefas domésticas, mentras que os homes adican pouco máis dunha hora destas actividades. E do mesmo xeito, según o barómetro do Centro de Investigacións Sociolóxicas, o 82% dos coidadores principais, cando falamos de nenos entre 0 e 3 anos, son as nais, mentras que son 4,8% os pais. Tamén poderíamos afirmar que hai unha clara relación entre a carga de traballo doméstico e a actividade laboral das mulleres. A menor nivel de equidade no reparto das tarefas domésticas, menor é a porcentaxe de mulleres que participan no mercado laboral. Por tanto, para o Grupo Municipal Socialista, desarrollar e apoiar políticas de igualdade que axuden á conciliación ten un impacto profundo na igualdade de xénero e no reparto equitativo non só nas tarefas domésticas, que estou a falar delas, senón tamén na economía e na calidade da sociedade. Habería algúns datos que cumpriría suliñar, pero que estou segura que todos e todas coñecemos, como que en Galicia hai actualmente perto de 49.000 mulleres menos que homes incorporadas ao mercado laboral, ou que as mulleres deixamos de percibir polo mesmo traballo ano unha media de 5.000 euros, ou que 3 de cada 4 contratos a tempo parcial son desempeñados por mulleres. Por iso, nos amosamos sempre o noso compromiso en favor da igualdade de oportunidades, ese compromiso para acabar coa fenda salarial, un compromiso con políticas en favor do desemprego feminino. En definitiva, nos amosamos sempre o noso compromiso para tallar os problemas das mulleres do noso país. Pero unha vez dito isto, acollemos con non pouca sorpresa esta moción presentada hoxe polo Partido Popular, e digo con sorpresa tendo en conta que o Partido Socialista reclamou en numerosas ocasións na legislatura de Mariano Rajoy que abandonaran a súa pasividade en políticas de igualdade, denunciando sempre a fenda salarial e solicitando a aprobación dunha lei de igualdade laboral para erradicar a discriminación que sofren as mulleres para acceder ao emprego ou unha promoción profesional. Sempre fomos quen de exixir que se removeran os obstáculos da desigualdade entre mulleres e homes e que a Lei de Igualdade de 2007, aprobada, por certo, por un goberno socialista, se dotara de orzamentos que non fosen residuais, como se estaba facendo. Foi por iso cando en marzo do ano pasado, no Congreso dos Diputados, estando aínda na oposición, o Partido Socialista puxo riba da mesa unha proposición de lei para garantir a igualdade de trato e de oportunidade entre mulleres e homes no emprego e na ocupación. Unha lei onde a conciliación da vida persoal, familiar e laboral comezaba a ser un verdadeiro dereito individual sobre o que negociar no ámbito da negociación colectiva. Unha lei onde se derrogasen aqueles elementos da reforma laboral do Partido Popular onde non se promocionaba con incentivos a volta das mulleres aos seus respectivos postos de traballo despois de ser nais. Unha lei que establece como obligatorias as cuotas de participación das mulleres nos consellos das empresas, tal e como contemplan as directivas comunitarias que España non cumpren. E saben o que ocorreu? Pois que esta lei non foi admitida a trámite polo Congreso dos Deputados hasta outubro de 2018, cando no goberno xa non estaba o Partido Popular e si estaba o Partido Socialista. Por certo, co apoio de todos os grupos, tamén do PP, claro, sería arriscado nese momento quedar en evidencia nun tema como ese. Entón, cando falan de instar o goberno, de que goberno falan? Desde logo de calquera que non sexa o seu, porque cando estivo nas súas mans, nada fixeron. Ao respecto do Pacto de Estado, podo continuar ou deixo para a segunda quenda? Eu te iba a decir que tiñas que ir rematando, se queres acumular ou senón na segunda quenda. Pois na segunda quenda. Moitas grazas. María Antón, 2 minutos. Ai, Marta, perdón. Sí, bueno. Nada, boa noite. Boa noite de novo. Ben, en relación a esta moción,
do Partido Popular. Como ben saben, pois o Grupo de Compostela Aberta presentou unha emenda digamos de sustitución prácticamente do texto, si da sustitución dos puntos do acordo, porque entendíamos que esta moción resultaba incompleta, resultaba insuficiente, e sobre algúns dos argumentos que aquí surdiron, precisamente porque estamos nun pleno, o pleno inmediatamente anterior á celebración da folga feminista, o 8 de marzo, e polo tanto entendíamos que era de obrigado cumprimento pois poder facer unha moción na que o conxunto da corporación se sumase a ese apoio activo á folga feminista do 8 de marzo. E de aí pois os puntos que aparecen nesa emenda e que quedaron tamén aprobados, como se sinalou aquí, por outras corporacións. Creemos, ademais, que é unha convocatoria de denuncia importante sobre as desigualdades, sobre as discriminacións, sobre as violencias machistas estruturais que sofre a metade da poboación, pero que tamén é a reivindicación de un novo modelo social, a reivindicación de xustiza, de máis democracia e igualdade. Unha folga necesaria porque en este momento moitos dos logros, dos dereitos e dos avances que había neste país noso e que estaban fundamentalmente impulsados polas feministas e polas políticas de igualdade están sendo ameazadas. Independentemente de que, por unha banda, pois lamente que teñamos que en este tema pois discrepar, creo que tamén é importante dar o debate ideolóxico e político, e aquí precisamente creo que onde hai unha importante contradición no marco do Partido Popular para suscribir mocións onde hai elementos que creo que sí que podemos compartir todas e todos vinculados á fenda salarial de xénero, á necesidade da corresponsabilidade, ás medidas, pero hai outros temas moi importantes que están tamén na xenda desta folga feminista, como son os dereitos sexuais e reproductivos, como é a denuncia da cosificación dos corpos das mulleres, que non somos mercadorías, que o Partido Popular nos últimos tempos, xa non por pactar con partidos de ultradereita, sino por mudar de pel, están dispostos a retroceder 40 anos. Por lo tanto, eu creo que é importante dar este debate e non asinar ás veces declaracións institucionais conxuntas, facer brindis ao sol e ir un poquinho tamén ao fondo das cuestións. O Partido Popular non ten un discurso para asumir a folga feminista do 8 de marzo. E vou a poñer un exemplo que realmente me cabrea, me irrita dos últimos tempos e que estou segura de que moitas das compañeiras do Grupo do Partido Popular e particularmente tamén a señora Corral seguramente non está de acordo. Creo que non está de acordo en que o Partido Popular dunha maneira directa ou indirecta nos considere as mulleres unha especie de úteros vasillas reproductoras. Non, logo falamos. Non estamos creo que as declaracións do secretario xeral do Partido Popular no seu día, vinculando a necesidade de garantizar as pensións vinculado a reproducción, non? E a participación activa dos nosos úteros en eso. Vale, pero dixe... Vale, correcto. Eu quero dicir que entendo que probablemente haxa mulleres, e te sinalei, que non estarías de acordo. Deixademe que continue cun comentario máis. Sí. Pero que ademais o que máis me irrita ten que ver co que temos aquí cerca e que pasou fai poucos días, o 18 de febreiro, cando unha das grandes medidas estrelas ou ocurrencias da Xunta de Galicia, do Executivo da Xunta de Galicia, ten que ver coa Lei de Impulso Demográfico, donde se apoia por traer mulleres de orixe migrante en idade fértil para recortar o problema demográfico. Aquí deixo para a segunda intervención cal é a miña opinión sobre esta nova ocurrencia. Grazas. Case vai a ser mellor si que deixes para a segunda intervención, porque sobre na primeira da moción non falaste nada, señora Marta Lois. Está claro que hai interese dos gobernos de esquerda de progreso, esta iniciativa lles interesa cero. Esta é ningunha, porque de feito ningún partido desta corporación, salvo o Partido Popular, acordouse do 8 de marzo. Entón, cando se decataron de que o 8 de marzo estaba aí e que nós presentáramos unha moción, Compostela Aberta quiso emendala. Pero quiso emendala mal,
porque emendou con unha substitución, non con unha adición. Esa adición podería dar lugar a un acordo institucional, señora Lois, pero non, vostede preferiu substituir. Nos, cando vimos a emenda do seu grupo, creíamos que tratarían de perfeccionar o texto, de demostrar un compromiso real e efectivo. Nos pensábamos que vostede, como muller, como experta ademais en igualdade, incorporaría medidas e accións concretas, equiparando incluso a administración local coas outras administracións, coa estatal e autonómica, que é a que nos diriximos na nosa moción. Pero nada máis lonxe da realidade. A súa emenda deixa claro que a vostedes non lles interesa a corresponsabilidade e o traballo en común para mellorar as condicións laborais, as condicións económicas de conciliación, a erradicación da violencia de xénero, etc., dende a esfera local. A vostedes lles interesa unha política efectista, como se nada tivera que ver con vostedes, o que poderan facer ali donde teñen responsabilidades de goberno. Claro, o fácil é pendurar bandeiras, o fácil é ir detrás da pancarta, pero vostede é goberno. O difícil é planificar, articular e executar medidas que axuden a que esas demandas se poidan ir atendendo. Vostedes van ao fácil, agochan as súas responsabilidades, van tan ao fácil que a súa emenda que reproduce na práctica totalidade todos os acordos que se presentaron o ano pasado. Mesmo incorporan aproveitan para introducir no texto un parágrafo da moción do Bloque Nacionalista Galego de 2018. Eso sí, retiraron o punto que mantiñan un ano pasado, que era suspender todos os posibles actos institucionais no Concello. Quizáis está pensando vostede na campaña electoral e lle quita un pouquiño de luz e visibilidade. Todo iso non o vamos a aceptar. A súa emenda chega tarde, chega mal, chega ademais querendo barrer a iniciativa do Partido Popular. El onse de implicar o Concello de Santiago nesa labor, o único que evidencia é que vostedes abdican das súas competencias e que renuncian a marcar unha política propia para contribuir desde o traballo a mellorar a situación das mulleres na sociedade. E isto non quere decir que nós esteamos en contra das accións de visibilidade, de concienciación e de sensibilización. Pero é que detrás diso ten que haber algo máis, señora Lois. Vostede goberno, e como goberno, ten que dar respostas ás realidades, ten que deixar o relato e falar de feitos. Nos presentamos unha moción, e vostedes non, ningún dos tres grupos. A señora Castro decía, ou se quería rogar, todo o que estaba a pasar, dende o punto de vista de muller e igualdade, que caía da parte do lado dos gobernos de progreso. Pero fíxese, neste mesmo espazo, a señora Samartín recoñeceu que mesmo Galicia estaba por enriba de moitas cousas que se decían do Estado. Si Galicia está por enriba de moitas cousas do Estado e resulta que en Galicia leva gobernando democráticamente o Partido Popular tanto tempo, por algo será, señora Castro. Nós, dende logo, sí que estamos a favor de desenvolver actuacións neste sentido. Lamentablemente, non podemos contar con vostedes para nada. Grazas. Igual que María Antón se estendeu, poden o resto das persoas estenderse nese 2 minutos a maior. Nada, eu vou tentar ser telegráfica. Por un lado, Galicia tivo un desenvolvemento espectacular na etapa do bipartito. Esa legislación justamente que avanza moito máis que a do Estado ven desa etapa, exactamente igual que o salario da liberdade, que fixou de referencia no seu inicio, justamente todo eso ven da etapa do bipartito. E na etapa do Partido Popular deronse moitos pasos atrás. Que acontece, ou digamos, eu si que entón neste caso o mea culpa no sentido de que non presentamos unha moción, é certo, quizáis tamén é verdade que algunhas das persoas que estábamos aquí estamos traballando socialmente en temas que teñen que ver con Galegas 8M e con esa preparación de cara á folga do día 8, o que non quita que tamén o tema teña a suficientemente importancia como para estar aquí no pleno, pero teñen unha oportunidade de ouro o Partido Popular justamente para dar marcha atrás, porque o problema ou por que digamos esta serie de puntos que aparecen aquí en que algúns deles podíamos estar de acordo non nos parecen adecuados é porque era o momento justamente de eliminar a criminalización da convocatoria de folga que fixeron o ano pasado, que se dedicaron a criminalizala, a decir que non ia por bo camiño, logo cando viron que era un éxito acabaron dicindo, non, isto sí que podía estar ben, e ademais intentaron obstaculizar o dereito á folga. A Administración galega, en vez de ser exemplar en poder deixar que todo o mundo tivese os seus dereitos laborais garantidos, non fixeron eso, hai varios exemplos de que non foi así. Entón, que hai en riba da mesa? Claro, eu, ao final,
pois case che dá. Os cuestións, os acordos, aquí que se instan o Goberno do Estado, nun momento en que o Goberno do Estado que vai haber unhas eleccións dentro de nada ou miramos para atrás e estamos pensando que o Partido Socialista que acaba de estar que o faga rapidamente cando o Partido do PPP nos 7 anos anteriores non o fixo, unha de dúas, que é certo que se podería facer, ou é que ao mellor xa están situados en despois das eleccións e xa saben que vai perder, porque isto, claro, non sei se Ciudadanos, Vox, PP vai apoiar isto. A verdade é que está bastante complicado. Entón, eu o que creo é que é unha oportunidade única de decir sumémonos á folga feminista como fixo tamén o Partido Popular noutros lugares. Súmense a donde as mulleres que están xustamente reclamando os seus dereitos queren continuar facendo e exercendo. Eu creo que era unha oportunidade única, non? Creo que é unha mágoa porque ese todo outro tipo de cuestións pode ser para calquera outro momento. Non nos parece o máis adecuado para este 8 de marzo. O que nos piden as mulleres este 8 de marzo é que apoyemos a súa folga. Creo que iso é o que pide o movimento feminista, a Asociación de Mulleres en conxunto, que é a vanguarda desta sociedade. Mila, o mesmo tamén tes máis tempo, se necesitas. Grazas de novo, señor alcalde. Bueno, tamén serei moi breve, non necesitarei 2 minutos máis. Falei da Lei da Igualdade Laboral, deixei o Pacto de Estado da Violencia de Xénero porque ao respecto do que fala a moción contra a violencia de xénero, máis de lo mismo, diría el outro. Lembrar que a violencia de xénero é a expresión máis radical do machismo e da desigualdade existente entre mulleres e homes, ou dicir que contamos cun gran acordo político e social que recolle o compromiso da sociedade nesta loita, que deixou de ser un asunto privado para converterse nunha cuestión de Estado, o Partido Socialista e o Grupo Municipal Socialista repetirá as veces que fagan falla. Todas as veces que queiran escoitarnos. Pero claro, resulta que agora queren instar a Xunta, que, por certo, teño que recordar que é do seu goberno con maioría absoluta, para que dé cumprimento e aplique todas aquelas medidas incluídas no Pacto de Estado de Violencia de Xénero. Pero que tipo de broma é esta? Pois claro que xa están tardando. Claro que xa están tardando en aplicalas. Ainda teño aquí unha moción presentada o 12 de febreiro deste ano polo noso grupo parlamentario, donde volvemos a decirlles que impulsen decididamente as medidas contenidas no Pacto de Estado en materia de violencia de xénero, ou volvemos a decirlle que hai que garantizar o cumprimento do convenio do Consello de Europa sobre prevención e loita contra a violencia de mulleres e a violencia doméstica, conocido como Convenio de Estambul. Isto presentouse o 12 de febreiro de 2019, pero canto tempo máis temos que estar esperando? Ben, xa por último, non entendimos o ano pasado que vostedes non apoyaran a folga feminista do 8 de marzo, nin entendemos hoxe e votamos de menos que non se faga referencia a dita folga feminista que xa está próxima nesta moción que presentan aquí. Pensamos que, de novo, non len ben que isto vai de igualdade efectiva entre mulleres e homes e non de igualdade de postureo cando convén subirse ao carro, porque amosado queda que vostedes nestes temas sempre chegan tarde. O noso voto vai ser contrario a esta moción. Grazas. Marta. Bueno, quería facer unha precisión porque esta mañá na Xunta de Portavoces levouse unha proposta de texto de declaración institucional. Por eso o texto, señora Antón, recolle apartados que estaban nesa moción do Partido Popular, recolle datos recollidos dunha moción do BNG e recolle información para que eso pudera ser aprobado por o conxunto, porque entendíamos que o pleno do Concello de Santiago tiña que estar coa folga feminista do 8 de marzo. E non se aceptou. E recordo que o señor Reyes dixo, bueno, hai tempo, de aquí a finalización do comenzo do pleno, tal vez cheguemos a un acordo. E non se chegou. A mí non me importa, porque creo que é importante tamén dar o debate. E eu lle pregunto ao Partido Popular. O Partido Popular que pacta en Andalucía, que pacta con Vox, un goberno en Andalucía, en la comunidade autónoma, que aposta por tumbar a lei de violencia de xénero,
Como xestiona esa contradición? Un Partido Popular donde o señor Casado di que hai que volver á lei de 85, como se concilia isto cos dereitos reproductivos e sexuais? Un Partido Popular que construe unha distopía para decir que as mulleres estigmatizadas de orixe migrante teñen que vir aquí en idade fértil para repoblar o rural. A seguinte ocurrencia que se me ocurre é un programa piloto da Xunta de Galicia para que as mulleres puderamos ir ao boi e ser inseminadas. Só nos falta eso, como sigamos así. É un auténtico escándalo, Por lo tanto, lamentando a falta de acordo aquí, creo que o Partido Popular non pode estar repicando, non sei como se dir, repicando, como é a frase? Repicando e dando misa. Por lo tanto, sentindo moito, o grupo de Compostela Aberta vai a votar en contra. Grazas. Señor secretario. Entendo non admitida a emenda de Compostela Aberta, non? Si, non é admitida, señor secretario. Non sei. Creo que mañana do pleno, bueno, poden decir o que queiran. Bueno, a ver, non hai máis debate, señor Agustín, quero decir, entende non admitida, non admiten a emenda. Votos a favor desta moción relativo a 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Votos a favor, por favor. Grupo Popular. Votos en contra. Compostela Aberta, BNG, PSOE, quedaría rexeitada. Pasamos a outra moción, que é a última, que é do BNG para recuperar a Casa da Parra para usos expositivos. Goretti, San Martín. Sí, ben, do que trata esta moción é na liña que levamos defendendo desde o BNG, pois de non deixar espazos emblemáticos, lugares na nosa cidade histórico a baleiros, e sabendo que hai justamente pois ese edificio, ese inmóvil magnífico na Praza da Quintana que está a baleiros, justamente porque a Xunta deixou o alugueiro por non chegar a un acordo co Goberno do Estado para continuar o arrendamento. Entendemos que era bo, neste caso, que fose pois o propio Concello quen puidese facer as xestións necesarias co Goberno para recuperar esa Casa da Parra como espazo expositivo. Entendemos que é un lugar magnífico, inmellorável, no centro, no corazón da cidade histórica, que hai moitas cuestións que supoño que a todo o mundo se nos ocorren que ese sería o sitio mellor para ser expostos, e que habería que buscar pois esa maneira para que pois non sigamos acumulando espazos que van quedando sen utilización. Así que a estas horas xa, sendo a última moción non me lío máis, a moción di moi claro: o Concello de Santiago realizará as xestións necesarias co Goberno do Estado español para a cesión de usos pois nos termos que se estabelezan na Casa da Parra como espazo expositivo. O que entendemos é que non é lóxico é que fique ese espazo baleiro, non? Xa, pois, levamos xa moitos meses niso, e igual xa se fixo algunha xestión nese sentido, en todo caso, pois, coñecelas, se hai algo feito a ese nivel, e que se pensa, porque non é só este espazo, senón que hai outros moitos non baleiros na cidade histórica. Gracias, señor alcalde. Pois brevemente, o Grupo Municipal Socialista está de acordo en que se realizan as sesións necesarias para a cesión da Casa da Parra, deste espazo, ao Concello. Non sabemos se o mellor é para unha sala de exposicións, porque xa temos tamén o Museo das Peregrinacións, temos tamén o Auditorio, temos tamén a Casa do Cabildo, pero, dende logo, a Casa da Parra tamén, por exemplo, aloxou no seu momento unha Dirección Xeral da Xunta de Galicia, polo tanto, podería tener outro tipo de usos. Nos, dende logo, o que pensamos é que, efectivamente, sería de grande interese para a nosa cidade poder obter da Tesorería da Seguridade Social a cesión de uso deste inmoble. Nos imos votar a favor. Agustín ou María Antón? Pois cada quen se retrata coas mocións que presenta ou coas que esquece presentar, e hoxe vimos algo aquí disto. Concretamente a señora San Martín, a verdade é que despois do argumento que tivo na pasada moción, pensei que a súa primeira intervención sería de retirar
esta moción, porque evidentemente se o Goberno de Madrid non está para nada, tampouco está para negociar ningún tipo de traspaso, señora Samartín. Entón, ao noso grupo esta moción parecelle correcta, mas creemos que esta iniciativa quedase curta. Eu me explico. Efectivamente, no corazón da cidade histórica hai un abandono de edificios emblemáticos de diversa procedencia e por diferente casuística. Edificios procedentes de outras administracións, como é o obxeto desta moción, a Casa da Parra, pero tamén a propia tesourería, temos que lembrar, é propietaria de outro inmoble na Acibechería. Edificios procedentes da Diócese de Santiago, edificios procedentes da banca, como o Pazo de Fondevila, ou mesmo privados como a Sala Iago. Polo tanto, a nós nos parecería interesante coñecer a realidade do conxunto de inmobles destas características que están no casco histórico e despois negociar cos correspondentes, nomeadamente coa Administración Xeral do Estado. Porque seguramente hai máis edificios da Administración Xeral do Estado que seguramente o Concello sabería darlle un destino a estes inmobles. E aquí esta cuestión. A moción do Bloque Nacionalista Galego circunscríbese a súa petición a un uso concreto como espazo expositivo na Casa da Parra, e como xa tamén recordaba o señor Reyes, a Casa da Parra é un edificio con unha amplitude bastante grande. Na nosa opinión, limitar os usos deste espazo é un erro, porque, podería ser que haxa outros usos máis axeitados ou rendibles e mesmo compartidos. O noso grupo, por exemplo, sempre pensou neste espazo como unha estupenda oficina de turismo, que, como saben, tamén está alugada na Rúa do Vilar. Por poñer unha posibilidade enriba da mesa, pero efectivamente habería outras moitas. Voltando a que cada quen se retrata cos mocións que presenta e vendo que vostedes esqueceron o 8 de marzo, nada máis e moitas grazas. Vou contestar eu esta moción porque teño información ao respecto. Eu, xuraría que en algún momento puiden terlle comentado algo a Goretti sobre as xestións feitas para intentar dispor da Casa da Parra para uso público, ben fora a través do Concello ou do Consorcio. Pero pode ser que tamén que non, é dicir, porque a verdade é que levamos tal ritmo infernal que a veces xa non sei con quen falo e do que falo. Dito isto, é certo que cando, por exemplo, deuse o debate da adquisición do legado de Maside, que ao final está en proceso de adquisición por parte do Consorcio da cidade, valorouse de xeito serio un acordo coa Seguridade Social para poder facer uso da Casa da Parra, vale? E eu, visitei a casa en 3 ocasións, ca responsable da Seguridade Social a nivel da comunidade, e o tema non é tan sinxelo. Me explico, a Xunta tiña o edificio na súa totalidade, pagaba un alugueiro, renunciou a pagar ese alugueiro nunha política, supoño que de control de recursos. A posteriori, unha vez que renunciou, fixo unha solicitude de cesión gratuita do edificio, que a Seguridade Social informou negativamente, porque a pesar de que son sensibles ao acordo con outras administracións públicas, parece ser que non teñen normalizado a cesión gratuita, ou entenden que non pode xerarse un precedente, non? Eso foi un expediente que durou meses. Mentres tanto, eu en 2-3 ocasións, e a xerente do Consorcio, visitamos a casa e existen varios inconvenientes. Independentemente que a idea é magnífica e nos vamos a votar a favor, porque eu creo que non se debe renunciar a elo. O espazo é un espazo completo que ten unha parte expositiva e ten unha parte do edificio que albergou oficinas de diferentes departamentos da Xunta. Que problema hai? Nós, en principio, estábamos interesados únicamente na parte expositiva, a pesar de que é unha unidade, vale? Pero eso tamén recibiu informe en contra da Seguridade Social, de que se segmentara, e además físicamente era posible a entrada da parte expositiva do resto do edificio, vale? Pero parece ser que por aquel entón, e iso supoño que será cambiable, non había vontade de segmentalo, aínda que físicamente e comunicativamente é posible, está ben ubicado, non había. Bueno, é así.
Entón, claro, abriuse a posibilidade de que incluso o consorcio pois, entrara no alugueiro para o legado de Maside e o resto do edificio pudera incluso ser formar parte dun acordo co Concello de cara a ubicar ali unhas instalacións. Que problema nos encontramos de gravedade que a día de hoxe non está resolto? O de accesibilidade. Un grave problema de accesibilidade. E eu encarguei verbalmente, non por escrito, no seu momento, se había algunha solución para dotar de accesibilidade o edificio das oficinas, e o que se me di que non. Vale. Entón, esa é a situación nestes momentos. Eu creo que hai que seguir pelexando cando menos pola parte expositiva e estaría ben pelexar polo conxunto do edificio. É un edificio magnífico, unha zona simbólica da cidade, ben sexa para o consorcio, ben sexa para o Concello, ben sexa para outras administracións. Pero ten ese problema grave. Entón, nos vamos a votar a favor da moción, porque creemos que hai que seguir intentando, pero se non cambia a Seguridade Social polo menos de criterio respecto a segmentar a parte expositiva ou outro, ou se atopa unha fórmula imaginativa que sea compatible con un edificio patrimonial, ou vai a estar moi complicado, porque como justificas ubicar dependencias municipais, por exemplo, a área económica en vez dos alugueiros de galeras? Como justificas ali se non tes maneira de garantizar a accesibilidade a 3 plantas, creo que son, de oficinas? Ese é o problema. Por lo demais está para facer unha actuación e entrar, claro, porque ali houve oficinas. Esa é a cuestión. Entón vamos a votar a favor. E por eso contesto hoxe. Goretti, queres... Sí. Eu simplemente que penso que é certo que sí que se podría facer, como decía María Antón, unha realidade do conxunto de inmóveis, que hai moitos, a nos sí que nos preocupan, tamén trouxemos, pois eso, sendo unha casuística distinta por ser un inmóvel privado da Sala Llago, tal, hai algún que, claro, polo seu emprazamento especial, o alcalde acaba de dicilo, é que é un emprazamento singular, especial, por suposto que tamén daría unha magnífica oficina de turismo, nos entendíamos que poñer como espazos expositivos non obviaba que se puidese levar outros usos tamén, ou se se quere, vamos, o tema mesmo podría retirarse isto, sabendo que non é un tema sinxelo, a nos o que nos parecía importante que o conxunto da corporación tomase nota de que non podemos seguir deixando que haxa inmobles valeiros e que temos que intentar facer algo na medida das posibilidades, se é posible sí, se non é posible non, pero na medida de que sexa posible, o que hai que intentar é polo menos que eses inmobles, e neste caso polo seu emprazamento absolutamente especial, cando menos que non ficase aí, non? Esa era a intención, non? Simplemente bueno, agradecen esas explicacións e coñecer pois, o estado xusto en que está, non? Non. Entendemos que por unanimidade adoptase o acordo. Non, por unanimidade non. Disculpa. Pois pasamos a votación. Votos a favor desta moción para recuperar a Casa da Parra por os dispositivos. Votos a favor. Compostela Aberta, BNG, PSOE. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo Popular, quedaría aprobada. Levantamos a sesión. Boa noite. Pois é tan só un mes.